tratar con María Grandío, que é unha poeta que está sobre todo atravesada polo poder da oralidade, medio no que ela é, sen dúbida, unha das figuras máis turbadoras. A medio camiño o seu traballo entre o poema e o teatro. Ela é tamén autora e dramaturga, é actriz, é directora de teatro, publicou algunhas obras en Laio Vento. Desa mestura da poesía e do teatro xurde unha das propostas, eu creo que máis poderosas da poesía actual galega, que espero que disfrutedes e que, como eu, a min, cada vez que a escoito. Moitas gracias. Ollar dendo alto da torre. Outear cos ollos é un xeito máis de cabalgar a primavera. Aliñada cos cumios nesta irmandade de tesos, a dona é moito máis que un resto de humanidade. Hai algo grande de alén amarrando a primavera e o desexo, como se neste val se puidese camiñar o aire para afrontar as nubes. Só dende a pedra anterga se intúen os séculos por vir. Como se o trilobite soterrado baixo este outeiro acabase de caer dunha próxima realidade, a que ven percorrendo paralela aos seus pasos tanto monte que ten nesta terra pegada da súa fenda. Está a dona da cabalo dunha falla, como a lomo dunha égua branca e parda. O monte é un estado. As montañas fican agora cos seus cumios branquexados. Está o mar do monte morno, anque nevado. Ondular en él a presencia do balumbo. Escorregan por todas as fendas os regatos, as augas que cubriron esta terra onte, o principio dos tempos. Voan os peixes cos paxaros no vai a luz da luaira. Voan os peixes cos paxaros no vai a luz da luaira. Mais o segredo está no chan. Relustra o solo lene o solpor, o sal cervella e doura esta terra salgada, salgada, salgada a terra que dicas para estalar de sentido monte. O monte é un estado, etc. Coase de incógnito nos momentos, enchendo foles do corpo que se descoñecen. Picuda, irrita o interior das fosas nasais como unha reacción alérxica. Vai consciente do momento preciso, asenta o mundo a tanto tempo e o espazo nunha hora que se dilata cinematográficamente. A bagua queda pendurada en algún punto intermedio entre a éxtase e o cello, sen fruncimentos de ningún tipo, nin dobreces. Non é fácil distinguir se produce o espasmo ou a suspensión, porque ten a forza do que non dura. A raiola definida pola fenda da madeira, o primeiro bater de mar no peito cada verán, a árbore mirada dende abaixo, o contraluz de humano, producen todos o mesmo efecto. Púxoselle nome porque na economía lingüística non se concibe algo que poida ser descrito dun xeito tan diverso de cada vez, cos matices do ser que lle serve de canle en cada intre. Mas non hai nome que asista para conter tanto todo xunto o mundo e reborda esparexéndose por todas as sílabas da palabra. Con todo, non se pode dicir que fose descoidada a escolla. O sufixo substantivante cumpre dignamente a función sen adulterar o senso mesmo do concepto. Lixeireza, certeza, sinxeleza,
corroboran esta intuición, Lidia. O lexema tampouco pervirte. Afúndese na terra como raíz que é e xermolan cada vez que o concepto se fai mundo. O comezo bilabial era inevitable, redondo, apenas incisivo, producido sen esforzo. Non podía non ser no punto de fricción onde dous sentidos se reclaman. Das vogais, só se precisa a que leva en sí os segredos do último alento. Fíxose necesaria a execución lateral para dar conta do xeito en que anega todo o que toca como un torrente de auga salgada, proe no corpo acabado de se arrugar. Se cadra, foi o único nome que puido ter, pois non fora o que de terse chamado doutro xeito. Os camposantos son o seu espazo. Pertence absolutamente ao lugar onde todo se fai evidencia, onde toda potencia foi aniquilada para dar forza a esa forma de infinito que contén cada finitud. Pobre. Há un corpo que se agoncha atrás de mí como unha sombra. É un corpo. Cheira. Dime, arrecendes, para que eu sinta como eu recendo que ela non fede. Há un corpo que se agoche atrás de mí, digolle, íspete, que só na túa nudez, na túa carne, que só no teu fedor te recoñece. Son o vento que corre cara ao precipicio, mas posúo a dobre visión inútil. Un, o estrondo da presa con presa desbocada, vexo o horizonte, bato cos pés entolecidos e ferventes o chan que me asoterrar. Dous, o terror sen identificación da perspectiva aérea. Vexo como paxaro impasible o destino dese ser entolecido que son eu. Floto no espazo, apenas a gravidade. Miro con expectación lasciva o destino que se resolverá batendo co corpo no fondo do foxo. A cabeza reventada, os dentes sementados, a postura corporal imposible, a grima do boneco inerte nun corpo en carne. Vexo finalmente, dende ese punto fixo aéreo e desproblematizado, que no brillo amortallante da mirada do Yomol do Monicreque se reflicte o eu paxaro, pendurado da pola máis alta da propia conciencia. Miña xoia, pensou un deles, non sei cal fora. Son un río bravo caendo nun salto de auga perpetuo. Fluido líquido avanza o curso, pero é inasible este torrente de baleiro. Non se deixa coller nin admite formas. Hai un presente tan furioso ruxindo na caída que non hai xeito de amansalo, nin coa salmodia, nin co frasco. A miña corrente é rabiosa e libre como un cabaliño do demo. É alada. E son catro as ás que a sosteñen nese perpetuo botarse pola borda. Eu pretendo converterme coa punta do bolígrafo e o desexo apremante nunha entomóloga sádica. Quito un A e quedan tres
pero perturbo para sempre o seu bo poema. Mutilo a corrente que son miñas vísperas derramándose bandullo aberto. Correntiña aivada, cabaliño do demo, sen dirección. Caes como un helicóptero tocado na guerra. Faz o teu voo máis fermoso, ateigado de floreos, xusto antes da destrucción. Morta de desexo, cegada por unha febre que me queima o límite da verdade, que me anega os baixos fondos da necesidade e da vaidade, tan próxima sempre, tan coquetas as fillas de puta. Así de doente, me poño a exixirlle ángulos a este líquido. Algunas cremos que na forma está o ser, que a substancia é unha consecuencia, é un resto da destrucción do universo. Así me atopo aquí, desleigada de min como se me fendesen as pernas, como se me abrisen en canal nesta matanza silenciosa do tempo. Xa me están sangrando, logo ambir despezarme. Vinde, vinde. Sí, a ti cho digo, a min mesma que me estás escoitando, cun sorriso de espello e co coitelo na man. Moitas grazas.